Saudos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Benvidos a esta tertulia en Correo Televisión, que vais a ir en torno a movilidade de terras. Que en un territorio tan rico como noso faise necesario ofrecer aos emprendedores que queiran apostar polo rural un lugar acaído para facelo. Para afondar na situación do noso solo, do solo galego, e nas medidas que se están a implementar, temos connosco a Miguel Pérez Dubois, director de Agader, benvido. Gracias. Tamén temos connosco o director ou subdirector de Movilidade de Terras e responsable do Banco de Terras de Galicia, Alejandro Sánchez de Dios, benvido. Gracias. E tamén temos connos o alcalde de Cualedro, un concello onde precisamente está en marcha un proxecto ben interesante relacionado ca Movilidade de Terras, Luciano Rivera, benvido. Moitas gracias. Bueno, imos empezar introducindo un pouco o tema. En Galicia hai alrededor de 114.000 hectáreas que poderían valer precisamente para uso agrario ou gandeiro, e desas unhas 46.000 serían de calidade máxima. Ese dato ven dun estudo do Observatorio de Movilidade de Terras. Quería primeiro que introduciramos en que consiste este ente e cal ha sido a súa labor. Non sei se quere empezar, Miguel. Sí, ningún problema. Bueno, sí, o 29 de decembro do ano 2016 creouse o Observatorio de Movilidade de Terras, que é o observatorio onde están determinados departamentos, como pode ser a Triga, como poden ser todos os de as terras de Foga, etc., nos cuales o que se trata é de calibrar e mirar exactamente de que estamos a falar cando falamos do precio da terra, do que a movilidade da terra, e todos os documentos e todas as fontes de datos que están espalladas por estes departamentos, pois entran a ser contrastados, a ser elaborados e mirados bajo a mesma perspectiva. E de aí saliu o primer informe, que foi o ano pasado, sobre movilidade da terra, sobre os precios da terra do ano 2017. Alejandro, supoño que ese estudo dese observatorio sería unha ferramenta moi importante logo para poñer en marcha as distintas medidas, non? Sí, pasa que a validez dese estudio non está tanto no propio estudio como na continuidade, o que nos permita ir mirando as evolucións. Os datos en sí mesmo non reflicten máis que unha situación que non podemos saber se é, podemos saber hasta certo punto se é boa ou é mala, o que é interesante é ver como vai evolucionando. Pois o dato que comentabas antes do abandono de terras, das terras de calidade, é un dato que pretende achegarse á realidade. Realmente, unha das cousas que comentará seguramente Miguel despois, é que un traballo que vamos a emprender o ano que ven, merced do impulso do conselleiro, que está interesadísimo neste tema, é precisamente chegar a cifras absolutamente concretas de canto de abandono. A veces falamos do abandono como un problema moi grave, que o é, pero esquecemos que o abandono ao mesmo tempo é unha gran oportunidade. Por que o digo? Parece seguramente o alcalde Luciano despois dará resposta ao mesmo. Porque hai países en donde todo o solo está ocupado. Vale? Entón non hai lugar para emprendemento, non hai lugar para incremento da superficie das nosas explotacións, etc. Aquí, home, decir que é unha oportunidade que hai terras abandonadas pode resultar un pouco unha butad, pero o certo é así, o sea, nos poderemos, a nosa potencia, ben, seguramente por aí, perdona que... Supoño que sería un traballo difícil tendo en conta a idiosincrasia propia de Galicia con respecto ás terras, con respecto aos propietarios que poden ser heredadas ou non, non sei como se chegan a conclusións cando ás veces nin se sabe de quen é o dono, non? Que hai unha leira aí, ai, que non sei de quen é, non? Eso ten pasado. Sí, sí, vamos a centrar un poquinho, quero centrar como estamos aquí en Galicia con respecto ao resto de España. En Galicia temos un 6% da superficie agraria de todo o Estado español. Sin embargo, tenemos un 28% do número de fincas, de parcelas rústicas. E estamos a falar de que, por poner un exemplo, a provincia de Coruña, donde andamos agora mesmo, ten as mismas propiedades rústicas que Andalucía. Enteira. Enteira. Estamos falando de 2,7 millóns de parcelas. Pero ainda podemos afondar un poquinho máis, porque a provincia de Ourense ten 900.000 máis, ten 3,6 millóns de parcelas. Ourense é casi como Andalucía e gran parte de Extremadura. E iso é unha realidade, iso é o que está aí. Parte, gran parte desos terreos, pois, están identificados, sabemos de quiénes son, sabemos, moitas veces, sabemos que eran
dos nosos sabores, dos nosos pais, pero realmente non sabemos na actualidade, salvo que pasando por algún proceso de concentración, reestructuración parcelaria, non sabemos en realidad de quen son. Eso que es lo que fomenta o abandono. Fomenta que as terras son moi pequeniñas, as parcelas non dan capacidade para poder implementar unha actividade que se sa rendible desde un punto de vista agropecuario, e abandona. A xente vai para outros estados da economía, para outros niveis, e vai abandonando o que é o campo. E iso que trae son moitos problemas. Algo que engadir, Alejandro? Pois casi nada. Simplemente pensar que efectivamente, como comentabas, o descoñecemento de quen é o titular dunha terra é un problema grave en Galicia, todos o sabemos, pero que o que non podemos é resignarnos a eso. Entón, estánse dando pasos por agora, o sea, digamos, sensatos, no sentido de que ninguén pretende ocupar terras que a Xunta ocupe terras que non son súas, por supostísimo, pero estánse dando pasos para afortecer a capacidade que ten a administración para poder atopar aqueles propietarios que non se dan atopados. A veces falase de terras de descoñecidos, pero realmente non son descoñecidos, o que non é que non se dá atopado. Unha persona que marchou hai 50 anos a algún sitio, descoñecido non é, porque non é localizable, o que se chama inmuebles vacantes, ao final. Bueno, algo habrá que facer con eso. Por que? Pois porque a terra ten un valor social, ademais do valor de propiedade, e non pode ser que haya incendios en zonas onde hai moito abandono, e onde hai moito descoñecemento de titularidade, e onde hai moitas plagas, e onde está moi sucio o monte, porque non deamos localizada a xente. Sin que perdan a súa titularidade, temos que intentar que esas terras recuperen a capacidade productiva. Eso, ao final... E sobre todo tamén porque hai explotacións e hai empresas agrarias que necesitan precisamente implementar, mellorar a súa capacidade de xestión en base a que necesita terra. Claro. Entón, entramos, por un lado, as terras en abandono, por outro lado, a necesidade de un dinamizador, digamos, a necesidade de unha empresa ou de unha explotación de calquera tipo dentro do mundo agrario, en términos xerais, agrogandeiros ou forestais, que necesite terras para poder implementar os seus negocios. Que o que pasa? Ese é o que estamos a facer agora a través de arrendamentos. É dicir, ninguén perde a terra, ninguén perde a titularidade da terra. Que se xamos claros nese punto. El que é propietario sigue sendo propietario. Iba a falar precisamente disso. Supoño que haberá un traballo duro para convencer a esas persoas que teñen eses terreos de que o poñan a arrendar. Non sei como é o traballo de concienciación. Mira, iso podo falar de alguma maneira porque o Banco de Terras, a Task Force da Xunta de Galicia, o equipo de héroes, non o digo por min, digo pola miña xente, que eu definín como héroes do Banco de Terras, un día falando con o conselleiro cando xos presentaba, porque son os que se desplazan ali. Paradoxalmente, a resposta da xente é moito mellor do que un pensaría. Home, fácil, doado, non é. Nada é doado. Pero a xente é moi consciente de que unha finca súa, que son moi maiores, que non a poden cultivar, que non a poden xiquera ter limpia, porque a xente vai se facendo maior, etc., etc., bueno, pois polo de ahora vai, entre comillas, colando que a terra este aí. E arden unha vez, e arden outra vez. Decía un catedrático de Pontevedra que os lumes teñen memoria, arden sempre no mesmo sitio. E cando chegas con unha alternativa, ali dices, no, mira, podo chegar coa alternativa, ou limpias ou te multo, eso a xente, obviamente, non lle gusta, porque moita xente non quere limpiar, e outra xente non pode, porque non pode, non ten medios, non ten tal. Pero cando chegas con alternativa, puña Miguel dice, mira, vamos poñervos de acordo, os titulares das terras, as zonas titulares, vamos limpiar as terras, vamos arrendar as terras a xente que pode extraer un valor económico, unha parte dese valor económico vai redundar en vos, porque se vos vai pagar anualmente un canon de arrendamento. Entón, a xente ve moito mellor a cousa do que un podería pensar.
Se pega alguna persona que particularmente túzara, si queremos y tal, pero en xeral, o alcalde, puedo decir da súa experiencia, sí, a resposta é que, o sea, que nos leva a pensar que os galegos somos personas sensatas. É a verdade que, dende a miña experiencia, ahora gratificante, desde que empezamos con este proxecto no Concello de Cualedro, podo dicir que a xente, no momento que se lle comunicou mediante bando, aproveitamos o período vacacional, porque, evidentemente, moitos dos nosos veciños están fora, están no estranxeiro, están por todo o territorio nacional, porque, bueno, falaban deso ao principio, desa pérdida de población. Eu podo tamén por o exemplo, desde que eu son alcalde desde o ano 2007, que éramos 2.400 habitantes, o día de hoxe, 11 anos despois, Cualedro conta con solo 1.700 habitantes, é dicir, que a pérdida de población é evidente. Entendo eu que non é un problema específico ou exclusivo do Concello de Cualedro ou da provincia de Ourense ou da Comunidade Autónoma de Galicia, sino que é un tema nacional, europeo e incluso diría máis un problema internacional, mundial, é dicir, é un tema social. Vemos que o país máis poblado, como pode ser China, o país máis poblado do mundo, onde son 1.400 millóns de chinos, os rurales está se despoblando, é dicir, que a xente está indo ás cidades. Vemos cidades como Xangai, Pequín, de 24, 21 millóns de habitantes, é dicir, que é un problema que está aí e temos que tratar de abordar. Temos a problemática tamén dos incendios forestales, non? Dende que eu son alcalde, pois sufrimos ao largo de todos estes anos incendios, pero enormes. Os incendios máis grandes que ocorreron en Galicia, pois pasaron en Cualedro. Eu recordo, alá no ano 15, o gran incendio que arderon 3.200 hectáreas en pouco máis de 10 horas. É dicir, que iso é unha auténtica barbaridade. Eu acordo que pues, deronse unhas características ambientales especiales, é dicir, foi un día onde as temperaturas foron moi altas, acadamos cerca dos 40 grados, foi un día que foi moi ventoso, levábamos meses sin chover, entónces, bueno, provocouse un lume e chegaron a arder as 3.200 hectáreas, onde se viron varios núcleos de población afectados, onde se viron varias explotacións. Entón, bueno, eu penso que dende as administracións públicas pois temos que tratar de coordinarnos, pornos de acordo, e tratar de erradicar isto. Daí que surxiu este proxecto. O Bantegal de Terras xa existía, xa estaba creado, pero, como moi ben dicían, os nosos veciños descoñecen que esa ferramenta está aí. Entón, como dicía eu ao principio da miña intervención, comunicámoslle mediante bandos, eles foron moi receptivos, sobre todo a xente que está fora, a xente dase conta dos problemas que estamos a vivir, do abandono, dos incendios forestales, de que chega a correr perigo as súas vidas. Entón, bueno, son moi receptivos e enseguida, pues, sobre todo, a xente da fora xa se puxeron no Bantegal, xa se puxeron en contacto co servicio técnico que ten o Banco de Terras en Cualedro, que nos están visitando a diario por ali. Eu penso que é a maneira de pôr o terreno en valor. O que pasa é que, bueno, o galego tamén somos moi desconfiados. É dicir, que esperamos a ver un pequeno proxecto en marcha e, en cuanto veamos que o veciño lle vai ben, entón é cando nos animamos a pôr as nosas terras no Banco de Terras. De aí que vamos facer un proxecto experimental nestes días, se vai por xa en marcha, temos alquiladas en torno a 8 hectáreas no municipio de Cualedro. Tamén quero dar o dato, Cualedro, a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, invertiu ao longo de todos estes anos e cantidades astronómicas indigentes de dinheiro na realización de concentracións parcelarias, onde se chegaron a concentrar 4.000 hectáreas. Por estudio que fixeron os técnicos, temos 1.200 hectáreas en abandono, o que é unha auténtica barbaridade. Como dicía Du Bois, habendo empresarios, habendo empresas que están de acordo en coller ese terreno e polo un valor, eu penso que non podemos demorar máis, xa hai que atacar o tema cuanto antes. Quero remarcar un poquinho, digamos, as ventaxes que tiene este procedimento. E remarco o que decía Alejandro tamén. Por un lado, os propietarios ten a obriga de ter as parcelas non en estado de abandono. Ten que terlas limpas ou ben cultivadas, ou que las cultive un terceiro, ou incorporarlas ao Banco de Terras, ainda que así, lóxicamente, ten que seguir cultivando as terras e tenlas fora do abandono.
Entón, evita a posibilidade de que, digamos, cumple con ese requisito que marca a lei de ter una das tres figuras. E todos os anos teñan que limparlas e teñan que cultivarlas. Pero, por outro lado, gañan unha renda que a explotación ou a empresa ou quen necesite terras dalle obrigatoriamente todos os anos esa renda. Por lo tanto, evita gastar cartos en manter as terras limpas e gaña unos cartos porque alguén se las teña limpias. Claro, supoño, falabades de como se informa, non? Falabas de ese bando, pero supoño que para o resto de concellos hai que ir casi porta a porta, non valen campañas por internet ou... Me refiro, non imos a ese tipo de público, non? É fundamental o traballo que, bueno, digamos, estamos sobrevolando por encima que a partir do ano 2017 hasta ahora a experiencia co Aledro é unha das 7 ou 8 experiencias que estamos levando a cabo ao longo de prácticamente toda Galicia e en prácticamente todos os sectores. Hai experiencias moi interesantes. A de co Aledro é a máis grande e afecta, digamos, é mixta porque vai afectar a varios tipos de sectores. Pero hai un par de cousas que son que convén decir primeiro. Isto, sin o apoio, o labor e o empuxe dos alcaldes, é absolutamente inviable. O primeiro que chequeamos é cale, digamos, falar co alcalde para ver se... que non temos, evidentemente, o máis mínimo problema. O sea, todos entenden que isto é claro, que tal, non sei que. Bueno, así, hai alcaldes que teñen máis empuxe, outros que teñen menos empuxe, tal, pero sin a colaboración do alcalde para que realmente movilice os veciños, isto non leva a ninguna parte. Despois hai unha cuestión que parece unha perogrullada, e é que, vamos a ver, se ti a xente da rúa faz unha enquisa, en plazo que fagades, e lle preguntas polo abandono de terras agrarias, falamos de abandono no rural, vai dicir, sí, no, pero non vai manifestar maior preocupación ou interese por unha cousa que dicen a veces, tal. Se lle preguntas a xente cales son os problemas que ten o rural, incluso en zonas rurales, o campo, mellor dito que o rural, incluso nas zonas urbanas vanche decir todos que dous problemas. Os lumes e os problemas derivados do leite, que a veces hai problemas, a veces tratoradas e todo isto, que veñen dados pola falta de alimentos interiores a internos da explotación, por tal que recurrir a compra de fora. Vale, non se dan conta que os dous problemas son derivadas, en certo modo, do propio abandono. É dicir, como, parafraseando o libro de Manuel Rivas, as terras cultivadas arden mal. Se ponemos as terras en cultivo, recuperamos as terras que estaban cultivadas para cultivar, os lumes diminúen. Diminúen moito. Non vamos a acabar cos lumes en Galicia porque forman parte, digamos, do complexo ecolóxico, non? Pero diminúen radicalmente. E, por outro lado, esas terras de cultivo, falamos de empresas, pero cando se fala de empresas, ollo, non estamos falando solo de sociedades anónimas. Unha explotación agraria da zona é unha empresa. Unha cooperativa da zona ou non da zona é unha empresa. É dicir, e esa xente, o mellor, necesita ampliar as terras para poñer forraxes e pon terras en cultivo, pon forraxes, non necesita recurrir á importación de millo forraxeiro de León, por exemplo, que é habitual, ou de piensos, e contribuímos a, digamos, a reducción de costes da producción leiteira. O sea que, fíjate o que significa movilización. Movilización ten un impacto moito maior dos cuartos que se invisten, moito maior. Non sei, falabas de... Entón, hai demanda desas terras. Fálanos, por exemplo, no caso de Coaledro. No caso de Coaledro hai moita demanda, non? De feito, ali o que se trataba inicialmente, había varias cooperativas, varias empresas interesadas en oliveira, castiñeiro, cereal ecolóxico, e, bueno, centrándonos un pouco nos que están interesados realmente, pois é unha empresa que se chama Panadería da Cuña, a cual quere producir ecolóxico. A min gústame renombrar a palabra ecolóxico porque na veciñanza de Coaledro sempre pode haber un pouco, unha pequena desconfianza do que se vai a facer con esas terras, esa explotación, non? Que chega unha mega empresa
que empece a fertilizar as terras, a abonar, que pues, contamine os acuíferos. Non, pues aquí, neste proxecto do que falamos inicialmente, é Panadería da Cuña, que quere botar, sembrar cereal ecolóxico pa producilo, porque o sí mesmo pues, ten un gran problema cando vas a comprar o cereal ecolóxico no comercio, pues, ten un excesivo valor, non? Entonces el quere producilo pa poder competir no mercado, non? E despois está Coren. Coren, resulta que o cereal, pois non podes todos os anos sembrar cereal, porque senón ao final pois non sería productivo. Entón está Coren, que quere producir forraxe para a súa ganadería, sempre que se vai comercializar como producto ecolóxico, non? E aquí pois, temos ese tema de ecolóxico e pode tamén haber outro problema cos gandeiros que xa existen ali, non? Ali no Concello de Coaledro temos gandeiros, yo ao cual lle quero transmitir a tranquilidade porque isto non ven para competir con eles. Eles xa están traballando os terrenos. Aquí vaise mobilizar terra que está en totalmente abandono. É dicir, o que eles están traballando, eso non se lle vai tocar. Eles van seguir aí. É dicir, que hai 1.200 hectáreas, como dixen antes, en abandono, e son as que se van a pôr en valor. Entón, remarcar esas dúas cousas, que vai ser produto ecolóxico, e que non se ven a competir cos gandeiros que están ali, se leva moitos anos, que son grandes héroes, non? Que tratan de vivir no rural, ca súa familia, e de facer a súa explotación rendible, e estas empresas que veñan non veñen a competir con eles. Uh-huh. No resto, non sei se poderíais poñer exemplos de... Sí, pues, de campo. O que estamos... facendo. Pois estamos recuperando 80 hectáreas de soutos tradicionais, dos soutos tradicionais do Concello de Caurel que estaban en estado de abandono e que ali pois, nadie recollía pois, as castañas e os árbores pois, estaban pois, francamente abandonados en estado. O que fixemos foi identificar as árbores, máis de 9.500 árbores foron identificados, foron fotografiados, fueron posicionados con GPS y fueron reconocidos a titularidad, investigada la titularidad, porque ahí un terreo un por un. Sí. Cada árbol tiene un número, 9.570 y tantos. Y ahora están apareciendo más, están en base a esta enquedanza que pusimos encima de la mesa y que fixemos, pues hay más gente que se está incorporando, aunque son esos soutos tradicionales. En aras de comercializar a castaña, recollerla e comercializar a castaña e volver a recuperar ese producto tan noso como é a castaña en un sitio tan tradicional como é os soutos do Caurel. Pero estamos tamén falando de unha explotación gandeira en Sober. Perdona, Miguel, que a veces o entusiasmo nos leva a avanzar. No proxecto dos soutos, que estamos agora xa acabando, que... O sea, está moi avanzado, así como de Coaledro estamos, digamos, nas fases iniciais de falar ca xente, de mobilizar e tal, ali xa estamos traballando. Se recupera o souto, se recupera o modelo productivo, se recupera o valor patrimonial, se recupera o valor paisaxístico, o paseo polo souto, unha vez que este o souto terminado, vai ser un novo incentivo de turismo de natureza que vai, para a miña maneira de ver, vai ser tan importante como outro económicamente é moi importante, pero do punto de vista de país é tan importante porque recuperar un patrimonio que se estaba perdendo. Son moi falador, pero falando, un dos días que estaba eu por ali, estaba no concello unha velliña de tería, o que sei, non sei decirte, pero máis de 90 anos, que iba a protestar, porque non sei que fixéramos un castaño dela, pero iba a protestar morta de risa, o sea, cunha sonrisa aquí, aquí, porque realmente ela a veías feliz de que estaba vendo o seu souto como facía 50 anos que non o vía. Entón, eu dixen, non se preocupe, señora, que o árbol vai quedar ben, tal, non sei que, pero a muller estaba, notaba esa alegría. Eso non se paga con cuartos. Perdón, non sei. No, inclusive, lles dimos a cada un dos propietarios, lles dimos unha ficha con cada un dos árbores, sí, que identificamos para cada un deles. Se saca as castañas para eles tamén. Sí, sí, evidentemente. Por suposto, pero por bueno, agora que estamos intentando é que agrupar, sí, o sea, porque sí, un por un, e máis con esas edades, pero sí, sí, claro, unha vez que tes o souto limpio, tradicionalmente os outros eran comunais, cos árboles individuais, tal, e a xente vivía ali. Agora que non vive ali, pode haber un, dous, tres que apañen as castañas, que dicen eles.
o que temos que darlle, facilitarlle unha alternativa que pase porque eles o mismo non lles coste andar limpiando todos os anos, tal, é dicir, arrendamento. O sea, volvemos a pasar polo mismo, non? O sea, a primeira fase perfecto, pero ahora a partir de aí o que non vamos a andar facendo que se fai con os incendios, que é limpiar todos os anos. É absurdo, é un non, e hai dúas asociacións, unha por cada asunto que están, bueno, que se crearon, unha ya estaba en funcionamento, a outra creouse precisamente para xestionar todo o tema de aproveitamento do que eran estes outros. Maiores, como decía, en Sober, 23 hectáreas para un gandeiro que necesitaban, dous gandeiros que necesitaban terra para producir isto mellor, para, como decía Alejandro, para reducir custes de inversión dentro da súa explotación. Temos máis, aparte de Cualedro, temos tamén en Oímbra, pues, para en Viñedo, que bueno, pues, está tamén intentando, a través de unha cooperativa de viñedo, de producción de vino, pois poñer en cultivo esas terras que están en denominación de orixe. Isto ven tamén, vou explicar que isto, no ano 2011, fíxose un proxecto piloto inicial similar, parecido, non exactamente igual, pero sí parecido en Vilar de Bos, nos cuales se recuperaron aproximadamente cerca de 100 hectáreas. Estamos falando quizás de 90, entre 90 e 95 hectáreas para esa misma cooperativa que, bueno, ahora era para outra explotación, pero ahora eleva unha cooperativa do sector vitivinícola que é a que está produciendo ali, pues, vino tamén, uva, para vinificar. Que máis estamos facendo? Pois, hoxe logo, pois, imos ver tamén a recuperación de varias parcelas en unha única finca, un aproveitamento para a indicación xeográfica protexida de Pemento da Arnoia, para que necesitaban ter, pues, unha finca experimental para proceder a determinados cultivos, innovación, etc. Entonces, xe buscamos fincas, parcelas que estaban en estado más o menos de abandono para poñerlas en cultivo y onte estaban iniciando o que eran os traballos de preparación de terreo, etc. E hoxe, pues, iremos tamén a ver como están facendo as obras para esa ISP. Mais, bueno, pues, temos tamén en Pontevedra temos esto, varias iniciativas, pues, tanto de viñedo tamén con outra. Cando decía Alejandro lo de empresas, yo recalco máis, unha empresa agraria, en este caso é unha adega. Unha adega que ten terreo de producción de uva, pois necesita máis terreo para incrementar a producción. Tamén temos, tamén para poner cereal asociado, bueno, pois, pois a productos de calidade, que outra das puntos das liñas estratégicas da Consellería do Medio Rural, calidade unido a movilidade de terras e o cumplimento das directrices que emanaron de las recomendaciones de las directrices que emanaron de la reunión en el Parlamento despois dos incendios forestais do ano 2017, creouse unha comisión que elaboraron unhas recomendacións en base a unhas directrices. Bueno, pois, eso estáse poñendo en valor e estáse poñendo en implementando esas directrices, e unha das máis potentes e máis fortes é a movilización das terras en estado de abandono. Falamos xa de esos beneficios medioambientais que ten a movilidade de terras, pero gustaríame que afundáramos tamén nos beneficios sociais, na fixación de poboación, supoño, non sei, o crecemento económico en xeral de concellos pequenos. Falamos, bueno, imos falar, por exemplo, en Cualedro, como se notou no concello? Home, no concello son proxectos que se están iniciando, pero entendemos que a larga, porque a larga, pues, vai fixar a población no rural, que deso se pretende, non?
hai que entender que estas empresas, nas conversas que tivemos ao longo destes últimos meses, eles falaban de que a mão de obra toda que fixera falta, que eles, habendo xente no Concello de Cualedro, non iban a traer traballadores da fora. Entón, pois, esa é unha iniciativa moi boa, non, por parte deles. Despois, se estes proxectos teñen continuidade, dan alugao grandes superficies de terreno, eles incluso estaban dispostos a montar industria transformadora desos produtos no Concello de Cualedro, é dicir, que necesitarían máis mão de obra e fixaríase población. Dentro do Concello, pois, estamos tratando de desarrollar un pequeno parque empresarial ao carón da autovía, onde estes empresarios ou empresarios da zona, pois, teñan o suelo adecuado para ubicar a súa empresa. Eu non me podo ir tamén deste plató, non? Teño que ser embaixador do meu Concello e a Consellería. Quero apuntar que ali está con outro proxecto cor veciños de Lucenza, a través da Consellería, unha comunidade de montes que están todas tamén con certo abandono debido aos incendios forestales, car de todo, xa non hai arbolado, pois aí que hai unha iniciativa moi potente donde se han pechado en torno a máis de 100 hectáreas de monte comunal e han metido, pois, ganadería. Meteron en torno a 30 vacas cachenas, teñen 6 cabalos de pura raza galega, e, bueno, tamén nestes días me comentaron, eu antes por WhatsApp, antes de vir ao plató, falei con eles, e me comentaban que tamén tiñan un burro, non? Un burro cedido por o Concello de Laza, non? É dicir, que tamén me dicían, oye, tú si podes anunciar ali, pois que tamén acollen a burros, non? Si en algún concello hai un burro abandonado, pois pode vir por Lucenza, porque dicen que estas son as mellores desbrozadoras naturais que podemos ter nun concello. Vacas, cabalos, e o burro dicen que como toxo. É dicir, que isto é ideal. Eles están moi ilusionados, de feito, os veciños que teñen propiedades ao lado deste comunal tamén están cedendo á comunidade de montes para que se traballe, para ver os seus prados limpos, porque, claro, son veciños que se teñen 70, 80, 90 anos, aquelas as súas propiedades que sempre lle gustou velas traballadas, pois ou se volven ter esa ilusión porque hai xente preocupada por traballalas e por ver riqueza nelas, non? E ao mesmo tempo, pois, evidentemente, estamos generando postos de traballo e fixando población no Concello de Cualedro. Como ben apuntaba Alejandro, pois isto tamén trae iniciativas de turismo, non? Os veciños de Lucenza me falaban que estaban moi interesados en que foran autobuses de nenos dos colexios do entorno para poderlle enseñar ali os cabalos, as vacas, o burro, teñen patos. É dicir, que estamos recuperando de alguna forma este ecosistema que foi tan castigado por os lumes forestais, pois recuperarlo de alguna maneira e polo un valor e fixando población no medio rural. Este é o caso de Cualedro, pero supoño que en outros concellos está a pasar, non? Sí, evidentemente. O que cualquier actividade económica que se faga de recuperación, incrementando os diñeiros, os cartos que poden vir a esas explotacións, a esas empresas, a esos proxectos de mobilidade, evidentemente redundan e multiplican a fan de efecto multiplicador das cualquier iniciativa que se queira poñer pois alrededor desas tipos de explotación. Imagino que se se recuperan 100 hectáreas de viñedo, pois habrá que podalas, habrá que cuidalas, habrá que... Eso se fai, lóxicamente, con xente de alrededor da mobilización, da zona de mobilización, e, polo tanto, xenera riquezas, xenera benestar, xenera, bueno, pois que xente que necesita, pois que poda ir ali e ubicar súas propias empresas, a lo mellor, secundarias que vayan facendo traballos a favor desta movilización e vai extendendo tamén os proxectos de movilización en outras zonas colindantes, etc. Falábamos de varios proxectos que están xa en marcha, non sei cal é o futuro desta movilidade de terra, supoño que haberá máis, non? Hai máis. Fai 3 días unha adega, tamén no sector vitivinícola, vai me mandar, porque tamén necesita terras, vai me mandar máis ou menos unha ubicación de onde ele ve que sería boa terras en abandono, lóxicamente, estamos a falar de terras en abandono, e onde se podería, digamos, ubicar para incrementar a súa producción, para recuperar as terras do estado de abandono, para ser a riqueza tamén aos propietarios que agora mesmo as teñen en abandono, sin cultivalas.
Por lo tanto, estas iniciativas, vamos cada poco tiempo recogiendo, tenemos que pensar que estas son iniciativas piloto en diferentes zonas de economía, en diferentes sectores de economía agraria. Podemos estar hablando de soutos, podemos estar hablando de hortas, estamos hablando de cereales, estamos hablando de oliveiras, es decir, hay todo, cualquier producto que se dé, y aquí producimos fantásticamente bien aquí en Galicia, y que siente que necesite terras, pues va a tener una respuesta inmediata por parte de Asunta, la Consellería de Medio Rural, a través de Agader do Banco de Terras, para poñerlas y solucionar os seus problemas o intentar por lo menos minimizar los custes que teñan e incrementar as súas beneficios. Claro. Supoño que funcionará o boca a boca tamén nestes casos, non? Dun concello a outro, oye, mira que ben lle vai a este, tal... Sí, pois... No dictame do parlamentario dos incendios dice unha expresión que é moi definitoria, que é mancha de aceite. Es decir, o objetivo dos proxectos piloto non é cubrir todo o territorio de Galicia, non temos nin fondos, nin medios, nin personal, nin nada, pero sí actuar en puntos clave, en elementos clave, e xa nos está pasando. Empezas en... Falaba... En Cualedro. En Cualedro mismo. Falas en Sober, e os da parroquia do lado dicen, oye, mira, que esta idea, tal... Siente que o mellor, en principio, podía ser reticente. En Cualedro, que vamos facer, estamos poñendo en marcha un... O sea, Cualedro vamos mover como mínimo 500 hectáreas. Como mínimo. É curioso que xa están os veciños do lado, non? Do concello limítrofes, como pode ser Sinzo da Limia, Trasmiras, Monterrei, veciños que están preocupados por este tema, que aparecen iniciativas novas. O outro día apareceume un veciño de Sinzo da Limia, a falar comigo, que o derivei aos técnicos do Bantegal, donde estaba interesado en alugar en torno a 300 hectáreas e que quería meter bois no Concello de Cualedro. É dicir, que estas iniciativas van a surgir que empresarios da fora que vexan que hai ese movimiento de terras que funcione. Poño tamén sempre como exemplo a DO de Monterrey, dali da miña comarca, que son eu, que está punteira. Este ano subiron a producción a 5 millóns de quilos de uvas, é dicir, que está a Consellería tamén colaborando con eles, cos viticultores, cas adegas, cos adegueiros. Eu sei que este ano os adegueiros, moitos adegueiros dali da zona, como xa non teñen viñedo, están alugando as comunidades de montes, terreno que está totalmente abandonado, para polos en producción con viñedo. É dicir, que é un exemplo a seguir, e a xente, como dicía Alejandro, esa gota de aceite que botas vai se estendendo por todo o territorio. Sí, hombre, hai que ser sensatos. A veces temos tendencia a deixarnos levar polo entusiasmo. É moi bo, eu son unha persona, preciso que parezca, son moi entusiasta. É un dos meus defectos, é que son entusiasmo con calquera cousa. O que pasa é que o que temos que ter en conta é que estes primeiros proxectos piloto teñen que ser, e van a ser, están sendo proxectos de éxito. E temos que ir amarrando moi ben as cousas. Por exemplo, en Cualedro, detectamos que hai un grupo de xente que pode ser máis ou menos desconfiada, tal, non sei que, pode haber algún problema. O que fixemos foi empezar xa un piloto dentro do piloto, que coller 7 hectáreas ou 8 hectáreas, limpiálas nos, banco de terras, poñelas a tal, a producir, e mover os contratos. Porque os contratos fanse a través do banco de terras. O sea, as personas titulares digamos, meten as fincas do banco e suscriben os contratos de arrendamento que as empresas a través nosa. Con iso consiguen tres cousas que son realmente o que da cuestión, que é que a terra vai servir para o que está no contrato e vamos controlarnos que a xente non faga cousas falcatruadas e cousas que non están no contrato. Temos os nosos poucos, xa teremos máis inspectores de campo. Punto primeiro. Punto segundo. Bueno, somos xunta, esa parte, non? Que de alguma maneira é a primeira garantía. Punto segundo, cando termine o arrendamento, a finca non vai estar sucia, vai estar moito mellor, polo menos igual, se está sucia, moitísimo mellor, que cando a finca, se non queren continuar co arrendamento, cando a finca meteron. E en terceiro lugar, e non menos importante, que se o arrendatario, a empresa, non paga o arrendamento, nos corremos co gasto. Reclamamos o arrendatario, pero nos afrontamos para que o titular
non se vexa que eu poño tal, facemos un pouco como esas agencias de alquiler, que de alguma maneira ten unha especie de seguro, non? Entón, con esas tres cousas, e coa cuarta garantía de que non te vou andar multando por ter a finca sucia, e coa quinta garantía de que isto non arde, o que non entre porque non se entera ou porque okay. Ten que facer mirar, non quere entrar. Explico. Claro. Vale, entón, en ese sentido, moi tal. Pasa que, bueno, hai que ir sitios que haya o ambiente que hai en Cualedro, o ambiente que hai en Caurel, o ambiente desto que sirva para que a xente despois vaya ali e vexa cal é a opinión dos propietarios, de que se están contentos ou non. Nese momento, digamos, non temos que facer campañas publicitarias na televisión, o sea, isto funciona. Funciona. E máis, eu, que non suene a peloteo, pero teño que dicir unha cousa. O nivel de apoio, de como te diría eu, de interés polo tema, e de vamos a darlle forte a este tema, que eu que son, digamos, estou abaixo aí, no, a pé do cañón que estou notando nas instancias da Xunta de Galicia, é algo que fai que todos os días te levantes con máis ganas de traballar. E como además estou seguro de que este tema, a nivel, estou salindo do tiesto, pero que estou seguro que este é un tema de país e que todas as forzas políticas ao final van a acabar entendendo que isto é algo beneficioso para todas partes, matices a parte, son plenísimamente optimista. Engado eu que, digamos que o retorno vai ser un pouco a medio prazo, quero decir, unha vez empeces a plantar, home, o campo ten os seus tempos... Obviamente, pero xa empezas a non gastar tanto en extinción nese elemento, nese sitio. Xa non vas a gastar... O sea, o gasto en extinción é moi alto, é normal que sea moi alto. E o gasto de prevención, podelo facer a limpiar fincas, como todos sabemos, que logo volve a crecer. Ou a limpiar para cultivar, que ao claro. Final a limpieza, perdón, é a mesma. Sí, sí, claro. Non sei cal entón a inversión feita todo de agora nestes proxectos pilotos e cal é a intención de cara ao futuro? Pois miren, este ano é a primeira vez que temos unha inversión dentro dos orzamentos da propia Xunta, 2,7 millóns de euros están orzamentados para o ano que ven, para o ano 2019, para incrementar o que é a posición nosa de avanzar con todos os proxectos de mobilidade que se están presentando agora mesmo e que vanse presentar o ano que ven e os seguintes, como decía Alejandro. Pero hasta agora estamos utilizando tamén fondos de, bueno, dentro de Agader para levar adiante eses traballos previos de investigación da propiedade de cada un dos predios ou das árbores, o que a posta en marcha de todo lo que son los contratos de arrendamento, é dicir, os levantamentos que facemos das propiedades tamén pues para ver de quen son cada uno as investigacións da propiedade, todos esos son traballos previos que no caso, por poner un exemplo de Caurel, dos outros de Caurel foron aproximadamente sobre 100.000 euros aproximadamente, pero ahora estamos desbrozando e estamos arranxando os camiños que van entre os outros para mellorar o que poder recoller as castañas, etcétera, etcétera, que serían aproximadamente unas 130, 140 mil euros a maiores. Pero logo vamos a seguir apostando por eles coa comercialización, coa recollida e comercialización desas castañas que se podan recoller. É dicir, dependendo tamén do que o cultivo, pues non é o mesmo pois unos terreos como podan ser os de Cualedro, que tradicionalmente sempre, como decía o señor alcalde, quemaban todos os anos, que a lo mellor pues, esa pequena finca experimental de horta para o pimiento de Arnoia, para a HP, pues, que vai necesitar tamén pues, outro tipo de invernadero, etc. etc. Es decir, estamos a apoyar e temos fondos e estratégicamente é unha liña estratégica para a Consellería do Medio Rural, para o agro de Galicia, para a Xunta de Galicia, evidentemente. Queremos sacar do abandono para que sexan aprovechadas as terras por calquer e que xeneren riqueza dentro do territorio por calquer empresa, explotación, etc. etc. E estamos empeñados en sacarlo. Gostaríame que incidiramos tamén na recuperación de especies autóctonas, non? Porque non é o mesmo
plantar eucaliptos, xa sei que ten moi mala fama, que plantar o que falabas, pois castiñeiros ou pimento de Arnoia, cousas nosas, non? Que ao mellor pois a produción era a que era e agora podemos ampliarla e mesmo exportala, non? Supoño. Sí, vamos a ver, eu creo que o rural ten que ser ordenado, de algún xeito. Non podemos plantar unha especie de arbórea, vou me referir ao eucalipto, porque ese chestín, en mitad dun agro, porque non é o sitio. Entón, temos que... E Galicia é grande, Galicia é moi productiva, e os galegos somos moi productores, sabemos producir moi ben. Entón, poden convivir pues, actuaciones como as dos Soutos, con actuaciones como poden ser Horta, con actuaciones de viñedo, por descontado, as que nos vemos que son de productos nosos, de calidade, etc., pois vamos, como decía Alejandro, pois máis contentos, vamos máis motivados porque ligamos o que os productos de calidade do sector Horta, vitivinícola, etc., Soutos, leite e productos tamén que, aunque non sexan eses productos de calidade, pero que xeneran isto no territorio, xeneran riqueza, xeneran traballo, como poden ser os cultivos forestais. Entre eles, no seu sitio, pois poden estar os eucaliptos, que, por certo, xeneran riqueza a un montón de propietarios forestais que non son determinadas empresas, que son os propietarios das fincas e que, como me decía alguna persoa, pues decía, pude costear os meus estudios na universidade porque meu pai cortou unha finca de eucalipto. Vale, muy bien, pues eso é repartición da riqueza entre os propietarios, entre, por certo, voy a decir, que dos 2,7 millóns de galegos, 1,7 son propietarios forestais, de terras agrarias. É dicir, reparte diñeiro por moitas persoas. En cada sitio, o seu. Pero non descartemos tamén, e aí están as SOFOR, as Sociedades de Fomento Forestal, que agora están pegando un forte despegue hacia a creación de varias máis, porque a xente ve tamén, digamos, a posibilidad, ti vives fora, vives en Coruña, vives aquí en Santiago, e tes as terras, en Cualedro, e existe a posibilidad de bueno, digo Cualedro, pero podo decir, no arco atlántico, a posibilidad de que alguén poida traballar as túas terras no eido forestal e recuperar logo unha renda, pois estamos a falar exactamente do mismo. É unha xeneración de riqueza no medio rural. Non quería despedirme sen falar tamén do sector gandeiro, porque ao final estamos a falar de que se plantan terreos, pero bueno, que moito deso do que se planta é precisamente para o sector gandeiro, e falabas ti tamén dun productor que quería levar bois, non? Sí. Que ao mellor é unha especie que foi desaparecendo pouco a pouco de Galicia, podería ser recuperada. Claro, ele estaba moi interesado porque aquí en Galicia, pois que estén a ISP registrados bois, hai moi pouquiños, e é un produto de calidade. Estamos vendo que nas altas cociñas hoxe o que é pois carne de vaca, carne xa de 4 anos de bois, castraos e tal, pois é un mercado a cada uns precios pois impresionantes. Pois este empresario da Limia que se puse en contacto comigo, pois estaba interesado. Claro, seguiu-nos por a prensa destas iniciativas que estamos de aluguer de hectáreas, e seguiu-nos por a prensa e puxose en contacto comigo e ele dixo, bueno, pois isto que é a carne de boi que é tan preciada no mercado exterior, pois estaba moi interesado en meter bois en Cualedro, de alugar hectáreas de terreno, de polas en valor, en pastizales, meter estos animales ali. Imos ir pechando, non sei se queredes engadir algo máis para despedirnos, que se anime, a xente, ahora que xa o saben, se teñen por aí algunha parcela en desuso, pois xa saben onde teñen unha solución, non? Solo un chisquiño máis, que nos estamos cambiando a Lei de Movilidade para incluir outras figuras de movilización, como poden ser acollendo a recomendacións dese dictamen sobre incendios forestais, como poden ser os polígonos agrarios, agrogandeiros e forestais,
como pueden ser figuras de cooperación, figuras de gestión conjunta de la tierra, etc. Es decir, no animos parar y animar a todos los propietarios a que, bueno, pues, podamos entre todos recuperar esos productos de calidad que aquí producimos también. Luciano, Alejandro... Nada, rematar. Eu simplemente tamén rematar que non podemos tirar a toalla. Como dicíamos ao principio, temos as dúas problemáticas de abandono do rural e dos incendios forestales. As administracións temos que ir da mão, temos que tratar de revertir esta situación. Simplemente animar aos meus veciños que estén tranquilos, que está a Xunta de Galicia por atrás. O mesmo presidente da Xunta de Galicia, outro día que tuven a suerte de estar con ele, está moi preocupado por este tema. A anterior conselleira Ángeles Vázquez igual. O novo conselleiro, que é de Ourense, moi preocupado, que quere que isto tamén estendelo non só por o territorio de Cualedro, sino por os concellos limítrofes. É dicir, que animar aos veciños, bueno, que está esta xente por detrás, o que, pues, bueno, dá unha tranquilidade, non? Rematado. Nada, decir que, contradecindo o alcalde de Cualedro, eu penso que non están preocupados neste caso. Ahora mismo están ocupados con este tema, que é bastante máis importante. A ver, eu penso que está rompendo moito pesimismo. A ver, eu levo unos pouquinhos anos dedicados a actividade agraria, de consultoría e tal, e realmente parece mentira que a estas alturas vaya a coller eu mismo pulo en cousas que pensei que non tiñan demasiado remedio. Pois ata aquí chegou o noso tempo de tertulia, no que aprendimos un pouco máis da mobilidade de terras, que puxemos sobre a mesa o potencial que ten o rural galego. Miguel, Alejandro, Luciano, moitísimas grazas por acompañarnos e grazas a vostedes por seguirnos. Xa saben que teñen toda a nosa programación na páxina web www.correotv.es. Moitas grazas por estar aí.